Proposta de alcaldía relativa á aprobación do proxecto modificado de ampliación da Casa da Cultura de Brens. Bueno, coñecen a proposta, conforme consta na proposta, con relación a esta obra, xa se foi no momento do replanteo, cando nos atopamos con un problema na execución, concretamente que non se podía dar, non se habían feito os cálculos correspondentes da estrutura, non se podía dar unha altura máis, por lo que tanto, modifícase o proxecto no sentido de que vai a levar unha edificación adosada con dúas plantas consistente en un semisótano e unha planta baixa, con a plataforma exterior que dá acceso a mesmo e coa apertura dunha porta de comunicación entre o semisótano da edificación ampliada existente e así como outra de conexión entre as plantas baixas. Alguna intervención neste punto? Antonio, alguna intervención? Todos son de que plan de obras e servicios vemos? Dentro do 2019, é da legislatura anterior. Da legislatura anterior, que foi nesta legislatura, cando iniciamos o que foi o proceso de execución da obra. Foi aprobada na legislatura anterior o proxecto. A execución iniciouse nesta. Entonces, votos a favor? Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á aprobación do proxecto modificado número 3 de posta en marcha das depuradoras de Estorga e Meixenda. Igualmente, pois, coñecen a proposta, hai que facer un modificado, tamén a execución da obra, pois encontrarnos entre unha serie de problemas, entre eles, para recoller as unidades de obra necesarias para a retirada de fangos apremanzados existentes en el interior da fosa ascética, non era retirada por medio dun bombeo, polo que hai unha modificación con respecto ao anterior proxecto. Ademais, hai que incluir o transporte a planta de tratamento. Por outra banda, hai unha unidade nova de obra que sustituye a arqueta sobre a que se iba colocando o tornillo. Isto debido a que a tubería de entrada de agua se encontra a maior profundidade do estimado no proxecto. Se contempla, ademais, outra unidade de obra para recoller os cuadros eléctricos. Se incluye un sistema de lavado automático para o tamido do tornillo. Se incluye unhas crepinas de alta dureza, válvulas con presor autómata e conexiones para lavado de los filtros. Alguna intervención neste punto? Antonio, alguna intervención? No. Temos a votación, votos a favor. Levantas a xe?